A pesar de estar xa en decembro, os prezos do marisco mantéñense estables. Esta mañá a centola ia a 25 euros na praza de Ribeira e o quilo de nécora máis ben mediana a 20. Estás aguantando, €1 por riba, €1 por baixo, pero máis ou menos. Son prezos máis que razoables tendo en conta a proximidade das festas do Nadal e que polo momento non se rexistrou aínda unha forte suba da demanda. Poca cosa, la verdad. De momento va la cosa con calma. O ano pasado ainda tuve un par de pedidos ou tres, pero nada, cada ano menos. Están os supermercados, traen marisco de fora, a xente anda a economizar. Levan centolas a 6 euros, as de aquí están a 40. Malia todo, xa hai quen realizou encargas e xa están a levar marisco para conxelar. Unha boa maneira de evitar sustos de última hora, posto que na véspera das datas festivas o prezo tende a duplicarse. Si a xente se está levando moito para congelar. Si é máis ben así para congelar, porque ven a familia estes días, entonces hai que esforzarse un pouquiño, que non se pode, pero estes días hai que ser, non sabe? É para congelar máis ben. Centola, nécora, ameixa ou camarón están entre os mariscos máis demandados, aínda que en función do prezo que acaden, son moitos os que optarán por cambiar o menú adaptándose ás opcións máis económicas para servir nas súas mesas este Nadal. Se o marisco, se teño ganado marisco, se é moi caro, pois como ao pasar o Nadal ou antes, é como outra cousa antes.